Ola, son José Manuel Pita e desde hai 5 anos corta. Son José Manuel Pita, teño 55 anos e, pois nada, vinme desde os 50 involucrado neste proxecto da Escola de Música de Oza Cesuras e cando me enterei que empezaba isto, pois, como non, quixenme apuntar. Por que o saxo? Porque o saxo foi un instrumento que sempre me gustou e, bueno, consideraba que podía encaixar. Foi un pouco difícil ao principio, agora sigue sendo difícil, pero, bueno, vamos levando ben gracias aos profesores que hai aquí e ao ben que nos enseñan. E isto foi evolucionando cada vez máis de empezar xa ca banda ao ano prácticamente e agora pois aí estamos xa con unha banda